E ora remato ca Rosalía máis irónica, máis retranqueira, porque Rosalía tiña sentido de humor e exercitaba moito de ironía, por máis que algúns traten de falar solo da santiña. Este poema, o último poema que lle recito, titúlase Xan. Xan vai coller leño ao monte, Xan vai compoñer textos, Xan vai podar as viñas, Xan vai apañar o esterco, e levo folo o muiño, e trai o estrumo ao cortello, e vai a fonte por agua, vai a misa cos nenos, fai o caldo, fai o leito. Xan, en fin, é un Xan completo, deses que a cada muller lle conviña un polo menos. Pero, cando un busca un Xan, casi sempre atopa un Pedro. Nola, a muller do Xan que sabemos, mentre o home traballa, ela lava os pés no rego, ata as pulgas ao gato, peitea os longos cabelos, mira se hai ovos no niño, bota un ollo aos mazadeiros e lambe a nata do leite, e se pode, bota neto coa comadre que yo trae agaixado baixo mantelo. E cando Xan pola noite chega cansado e famento, ela xa agarda entre as mantas. E ao velo entrar lle quedo: ai, por Dios, non barulles moito, que me estou mesmo morrendo. Pois que fes, na miña mulleriña? E que ter? Deitos es nenos, que esta madre roi en min, que roi un can un codelo, e ao cabo a de dare comigo nos terros do cemiterio. Ai, pois, miña Pepa, tomo un trago de resolio que aquí teño, e durme, miña mulleriña, mentre os neniños deito. Ai, de vago se lle enchen os ollos a Xan ao ver tales feitos. Mais non temas, que entre mil non hai máis que un anxo ante os demos, non hai máis que un atormentado entre mil que dan tormentos. Gracias.